O veciño de Chantada que disparou contra a súa parella o pasado martes foi imputado hoxe por tentativa de homicidio, tenencia ilícita de armas e delito contra a saúde pública. Este é o momento no que, coa cara descuberta, o detido saía do xulgado de primeira instancia e instrucción número 1 de Chantada para ser trasladado ao cárcere de Monterroso, despois de que a xuiza instrutora decretara o seu ingreso en prisión pasadas as 2 da tarde. Foi despois de preto de 3 horas dentro das dependencias xudiciais na primeira declaración ante a maxistrada que tivo lugar esta mañá. O propietario da hamburguesería onde se produciu a brutal agresión no último día das festas pasaba a disposición xudicial pouco despois das 11 da mañá, cando chegou dende o cuartel da Guardia Civil Chantadina, onde permanecía arrestado dende a noite do martes. Chegaba ao xulgado esposado e coa cabeza tapada e ante a expectación veciñal e mediática para comparecer ante a titular nunha declaración da que nada trascendeu polo momento. Este interrogatorio completa as investigacións iniciadas coas dilixencias levadas a cabo por axentes de varias unidades dende a noite do martes e que incluíron varios rexistros que se suman á información recabada xa dende o primeiro momento, no que axentes da policía local entraron pola forza no bar para reducir o agora imputado por disparar na cabeza contra a súa compañeira. A vítima desta nova agresión machista de 32 anos e natural de Castro permanece estable no centro hospitalario Lucus Augusti da capital provincial dentro dunha situación de extrema gravidade. Despois do acto institucional do mércores contra a violencia de xénero, esta mañá a vila de Chantada aparecía con estes cartéis de rexeitamento e chamamento á loita contra o abuso machista e a violencia. Nos rexistros de onte empregáronse cans de rastrexo debido á incautación de sustancias estupefacientes o martes pola noite no local onde se produciron os feitos. Tamén se investigou a arma, unha pistola de tipo horta coa que tería disparado o autor confeso deste intento de homicidio, segundo a imputación coñecida hoxe.